No t'acordes?
tardes e sexan todos benvidos a estas vésperas da xira. Todos os anos comezamos este acto con sons alegres das nosas gaitas que en esta ocasión lles interpretaron o Pasodobre de Sardoma e Fachendosa. Nemargantes, hoxe teño que recurrir a Rosalía para explicar os nosos sentimentos. Espera, Galicia, espera, lleva la cruz que te agobia, regando con sangre y lágrimas esa vía dolorosa. Tendrás sed, hiel y vinagre, te darán con mano pródiga y con corona de espinas cetro de caña por mofa. Pero los tiempos se acercan y cuando suene tu hora, feliz subirás y grande a la cumbre de la gloria. Hoy si la gaita gallega, el pobre gaitero toca, no acierto a deciros si canta o si llora. Todavía tengo o corazón encollido polo terrible suceso acaecido en Santiago na pasada semana. Queremos pregarlles a todos os que poidan que se poñan en pé e que garden connosco un minuto de silencio, co que queremos transmitir aos afectados e familiares o noso respeto, a nosa lembranza e o noso agarimo. De seguida, os máis pequeniños da escola lles van a ofrecer as muñeiras de Lugo e de Ourense.
O meu compañeiro e secretario da Sociedade de Amigos da Gaita, Luis Vieites, ven sendo o que presentaba este acto desde o ano 2008, data no que un grupo de amigos nos fixemos cargo da nosa moi querida Asociación Amigos da Gaita Galega. Temos que reconocer que nunca resultou tan fácil artellar estas verbas, porque queda xa moi pouco que decir das nosas pregoeiras. Ademais, seguro que moitos dos presentes poderían incluso darnos leccións sobre a súa historia polo miúdo. Nunca antes existira un grupo de gaitas formado só por mulleres e hoxe, máis de 50 anos despois, aínda estamos a falar delas, por algo será. O grupo inicial estuvo formado por Teresa Amor, Julia Bellón, Oliva Bellón, Maribeni Cubero, Elena Fernández, María Dolores Forés, Conchita Redondo e Teresa Rodríguez. Con posterioridade, foron saindo unhas e entrando outras. Gloria Alonso, Laura Alonso, Mari Carmen Carnota, Aurora Gómez, Fefa Louseira, Maruja Louseira, Marisa Peña, Carmucha Pérez e Menchu Rodríguez. Desgraciadamente, teño que citar como falecida a María Dolores Forés. O resto están casi que todas aquí presentes, e as que non o están é por unha verdadeira imposibilidade, e de seguro que a estas horas se estarán lembrando deste acto. Non podo rematar estas verbas sin ter tamén unha galimosa lembranza para os irmáns Suárez Couto, alma mater do grupo, e para o profesor, para o noso profesor Primitivo. Xa por último, vou a permitirme roubar unhas verbas que as nosas pregoeiras de hoxe dixeron na inauguración da rúa que nesta primavera lles adicou o noso pobo con todo merecemento. Saudade, amigos da gaita, e amigos da gaita é saudade. Con todos vostedes, as nosas queridas irmáns do Grupo Saudade. Atopámonos con un bulir de sentimentos. Por unha banda, ledicia, felicidade, dita, satisfacción. Son palabras que facilmente describen como nos sentimos cando a Asociación Amigos da Gaita Galega pensan en saudade como pregoeiras. Pero, sen dúbida, responsabilidade. É a palabra que enche o noso folk nun día como este, porque créedenos, non é tarea doada. Se a todo este sentimento lle sumamos a complexidade que implica acadar un verdadeiro unísono, de soar todas a unha e de afinar en sí, e se nos permitides, en si bemol, o sentir un e outro que para a saudade é unha gran honra poder dedicar hoxe unhas palabras á nosa vida. Esta celebración do Día da Gaita sen dúbida significa moito para todos nós. E non queremos continuar sin pedirvos, ribadenses, un forte aplauso para todas e todos os gaiteiros e gaiteiras que hoxe nos acompañan aquí, porque gracias a vos, neste día, homenaxeamos o noso son, o son da Gaita Galega.
nosos mellores cantos e nosos son gasaxeiros. Vamos xa, contestaron, para que os esprallen os ventos. Comenzou a cantovia, con seus suaves arpexos. Entonou o ruiseñor os seus arroncos acentos. Larapetou a anduriña, a subiron os merlos, axudaron con seus tríos os pardillos e xilgueiros. En fin, cada un ensaiou os seus cantares máis velos, formando unha sinfonía dos máis divinos gorxeos, tan vibrante e sonora que enchían un espacio inmenso. Pero de repente calaron, fixos un fondo silencio, escoitaron con arrobo de donde viñan os ecos dun canto moito máis lindo e moito máis feiticeiro que aquel que nos tocaban con tanto gozo e contento. Enmudeceron de pasmo, calaron con seus gorxeos, cando huíron as gaiteiras do grupo de Ribadeo, desfrenando grandes notas. Hai que afinar, que dedos, sobre o punteiro da gaita marcando ternos arpexos. Que gracia de tamboril, que repicar de pandeiro, que galanas con seus traxes, que camiñar con saleiro. Dixeron os paxaros, con noso canto calemos, que millor o fan cas gaitas, as nenas de Ribadeo. Escoitemos caladillos este sublime concerto, que parece que están tocando os anxeliños do ceo. Esta Sinfonía de Fades é un poema de Carmina Prieto Roco que data do ano 1962 e parece que foi onte cando, alá polos anos 60, en vísperas da xira de Santa Cruz, tras 2 duros anos de ensaio e da man de Primitivo Díaz, Carlos Amando e Amadora Suárez Couto, Saudade presentábase a Vila de Ribadeo. E xa vedes, hoxe peinamos ganas. O seu monumento gaiteiro vai máis alá do sentimento e cada un verdadeiro sentido para a nosa vila. Cando cada primeiro domingo de agosto, mulleres, homes e nenos reunímonos no monte de Santa Cruz, porque a xira óese, vese, cheirase, séntese e pálpase. Así, no día de mañá, subiremos a Atalaya de Santa Cruz como noutros tempos. A pesares de que, a diferencia de antano, o camiño non o fagamos a pé, facendo protagonistas aos cestos de mimbre e aos mantéis de cabros cargados de empanada, tortilla, chourizo, pan e viño, que torna a súa forma en calimocho e o aguardente en cacharro, pero que si nos acompañará sempre, onte, hoxe e mañá, será o son da nosa festa. Que así sexa. Como ben di o refrán, e de ben nacido, ser agradecido, polo que agora é o momento de dar as gracias á Asociación Amigos da Gaita Galega pola oportunidade que nos brindaron, a Asociación Atalaya por o seu traballo a prol da memoria de Ribadeo e do Grupo Saudade, e moi especialmente aos ribadenses por todo o cariño que sempre nos amosaron. E, como non, o Concello de Ribadeo. Grazas.
Pero non queremos rematar estas palabras sen ter un agradecemento moi especial por os nosos compañeiros e compañeiras do pregón, os músicos, porque eles tamén son saudade. Como remate deste extraordinario pregón vamos a facer entrega dunos agasallos ás nosas amigas e irmáns do Grupo Saudade. Entre tanto, vamos a facer soar a peza Xoutando, tal vez a máis representativa durante toda a historia do grupo. Familiares de cada unha delas estánlles facendo entrega do noso agasallo.
aquí a entrega que pudemos facer a todas as que afortunadamente puderon compartir este acto connosco. Obviamente faceremos chegar ao resto o seu detalle. Moitas gracias. Y ahora quisiera pedir a María Acuña Rodríguez que suba aquí, por favor. María, quiero decirte solamente 2 palabras. Gracias por todo lo que has hecho por el Grupo Saudade. Sin ti esto no hubiera sido posible. Na mostra do traballo das escolas ao longo deste último ano e como primeira peza o grupo de maiores lles vai ofertar a xota de Queimadelos. Piedra
que os máis pequenos lles ofrezan puxos verdes. E agora os máis maiores nos van interpretar a Muñeira de Trazo.
pois aí que aquí está todo de hoxe. Agradecemosles con toda a sinceridade os seus aplausos e teño a seguridade de que todos os componentes da asociación, directivos, socios, profesores e alumnos das escolas, continuaremos esforzándonos por facelo cada día mellor. Mañán, desde as 10:30, encheremos a luz da nosa vila dos sons das gaitas e a partir das 12 tendrán unha nova e máis ampla mostra no Cantón dos Morenos. E logo, por suposto, agardámonos a todos en Santa Cruz. Agora teño que pregarles que se poñan de novo de pé, porque vamos a escoitar o noso himno, o himno de Galicia. Moitas gracias. Por favor, temos dúas interpretacións previamente das gaitas. Me van a tocar para todos vostedes a Carolina e o himno do antigo reino de Galicia. Logo sí remataremos co himno galego. Mañana en Santa Cruz.
Sí, porque se pasó la
Por allí. Lucía, confirmas. Con Elisa, Vamos.
dar una vuelta por allí, que vamos a ver cuándo se viene. Estamos, estás a ver, hay que mirar a ver si podemos dar una vuelta.